Señor Balseiro, pois, en primeiro lugar, tamén lle teño que dicir que nos vimos de refrendar, verdad, o resultado electoral. Tamén difícil, verdad, do ter, sí, nun contexto como este, que a CIGA sexa a primeira central sindical, non é fácil. Supoño que algún mérito temos, pero eu non lle veño aquí a vostede, como diríamos popularmente, se estivéramos noutro sitio, a refregar polas ventas. Simplemente dou por feito que os que estamos aquí sabemos quen é o PP, e os do PP saben quen somos nós, e cada quen nos recoñecemos en función do que representamos, verdade? Xa vimos da casa sabedores desta cuestión. Dicía lle antes que eso non nos leva a non ter ningún recato, efectivamente, a falar e a vir aquí e a interlocutar con quen este disposto, non? Eu direlle que coincidimos no titular, pero non no desenvolvemento do titular. Se Galicia está mellor, é pese aos vostedes, verdad? Na sanidade pública, se hoxe sufrimos, se hoxe na pandemia somos capaces de ter unha sanidade pública, desde logo non foi por vostedes, foi pese a vostedes e a capacidade que tivemos e tivo o pobo galego de mobilizarse e evitar, verdade, a vaga privatizadora que houve da sanidade pública. Entón, nese sentido, home, eu creo que era ben que tamén, en honor da verdade, polo menos vostede tamén escoite, non? E teña a idea que podemos ternos. Sobre a Alcoa, as Pontes e demais, si, si, nos xa lle temos dito no seu momento a quen da Administración quer falar con nós. Cando acabemos nós de censurar e criticar ao Goberno español, despois poden vir vostedes. O que sucede é que nos entendemos que vostedes, pois, en fin, perden moitas veces o tempo no discurso fácil e non na acción concreta. Mire, non sei por qué, pero traio o Estatuto de Autonomía, verdad? Entón, aquí dice que os poderes públicos da comunidade autónoma asumen como un dos principios reitores na súa política social e económica o direito dos galegos a vivir e traballar na propia terra, é o artigo 4. Eu non o vexo e mire que o busco se ese é un principio inspirador da súa legislación. Tampouco cando se di no artigo 28 reservar o sector público de recursos ou servicios esenciais, especialmente no caso de monopolio e intervención de empresas cando veñen exigidos polo interés xeral. Tampouco non o vemos refletido en ningún ámbito, nin industrial, nin social de ningún tipo. Artigo 30. Sector público económico de Galicia, en canto non se encontre contemplado por outras normas deste estatuto. É dicir que nós, nese sentido, o que vemos é que vostedes teñen tamén así unha certa obsesión fanática polo privado, verdade, que ten levado a situacións graves como as que temos no noso país, tanto no económico e demais. Alcoa ou que campen as súas anchas Endesa ou Energy, que é o nome que agora ten Fenosa e demais, e que se estén repartindo o lote, verdade, do sector enerxético, sin asumir custos do que ten provocado no noso país, pois, bueno, de alguna forma, efectivamente, non nos leva a distanciarnos, pero o punto de partida e a orixe que temos cada quen, en fin, sabemos cal é, e non veña vostede aquí a intentar, digamos, blanquear as súas actuacións. En todo caso, mire, xa lle contestei no que ten a ver co... Mire, na página 18 do documento, que ademais o señor Puy constame, porque xa yo remitín a él como portavoz do grupo este documento, non sempre vamos con esa anticipación, para que podamos ter un debate sano, sempre e con coñecemento de causa, vostede sabe, verdad, que non sempre dicimos derogación das reformas laborais desde o ano 2010, sí? Desde o ano 2010, non só a dos 12, a do 2010, está na página 18. E cando fala dos ERTEs, mire, na página 21, xa lle contestaba a deputada do PSOE, nosos ERTEs non nacen na reforma laboral do 12, nacen, xa existían anteriormente esa modalidade. Nos somos críticos en como se utilizaron os ERTEs na medida en que nos plantexamos, e tamén na página 21, prohibir a simultaneidade e a aplicación dun ERTE con outras medidas agresivas, como modificación sustancial de condicións de traballo, etc., etc., non? Ou con descolgas de convenio. Tamén entendemos que tiña que haber unha garantía do cobro que complementen as empresas do 70% que se cobran no desemprego. Que era necesario derogar a reforma do INEM que fixo o Partido Popular na época de Raxoi, verdad, que reduciu a partir dos 6 meses a prestación por desemprego do 70 ao 50, e que ainda por riba o importe líquido a percibir por un traballador ou unha traballadora nesa situación ten tamén un descenso derivado de que a cotización á Seguridade Social depende do traballador. Claro, nese contexto, sin derogar a reforma laboral, que en Goberno de Madrid faga saltación destas medidas que xa existían na lei, por eso dicimos que ninguna medida construída con a reforma laboral pode ir avante, nin a do 10, nin a do 12. Xa non digamos en termos da negociación colectiva, que no ano 2010 a reforma de Zapatero da negociación colectiva, por certo, que nos levou a unha folga xeral, non sei se sabe vostede, do 29 de setembro, fomos moi críticos coa mesma e efectivamente pedimos a súa derogación. E por último, mire, nos, bueno, no tema do Estatuto Electrointensivo, eu o único que sei é que a CIGA foi a primeira organización
a primeira entidade que fixo unha proposta. E máis, vostedes, o goberno galego negouse a falar con nós, pero curiosamente o señor Arias Cañete, comisario europeo, si tivo ben en decembro daquel ano poñala en común con nós. Non sería tan disparatada, verdade? Non era só a tarifa eléctrica galega, contemplaba outros supostos. E casualidade, a denominación de estatuto do consumidor electrointensivo, xa era formulámonos esa proposta do estatuto para a industria electrointensiva. Efectivamente, despois se denominou estatuto do consumidor electrointensivo. Eu lamento que fora máis útil, que vira máis prioritario poñer en común con Cantabria e con Asturias unha proposta conxunta para a industria electrointensiva e desatenderan a que no país, a que en Galiza, estaba e había posibilidades de facer unha proposta de país de conxunto. Então non confundan as propostas que pode facer o goberno a maioría do Partido Popular que correspondan cas propostas que a sociedade galega, na súa pluralidade e discrepancia, poida entender que pode unificar e levar adiante. Por lo tanto, nos lamentamos que na industria electrointensiva vostedes o que estexan facendo é precisamente, por certo, se vamos ao desenrolo da mesma, a plaxear partes das propostas que fixemos nos anteriormente e, por outro lado, a facer propostas que, desde logo, o que favorecen é o que está pasando hoxe en Alcoa, que é o cheque en branco ás empresas para que se poidan beneficiar para consumos electrointensivos sin contraprestación de ningún tipo. E, por último, mire, eu esta proposta que teñen vostedes e sonaralle ao grupo, se a fixo saber, e ao propio presidente da Xunta, vou non ler, porque senón a mellor non o cree, porque está escrito. Trasladamos, pero non é a primeira vez, creo que a CIGA ten formulado iniciativas legislativas populares que procurou poderan ser debatidas e consensuadas nalgún ámbito, aquí foron ou rexeitadas ou laminadas e saliron con nomes diferentes a como viñeron a este Parlamento, nunha perversión do funcionamento democrático dunha institución. Eu dicía ao presidente da Xunta o seguinte: a grave situación que atravesamos precisa de vontades decididas por construir todos os entendimentos e consensos posibles, aínda desde as legítimas diferencias que poden existir. Eso é o que levamos nós chamando ao goberno galego e aos diferentes ámbitos para que se produza. Mire vostede, o diálogo social é unha prostitución do concepto da representación tripartita que deriva da Lei Orgánica de Liberdade Sindical. É como se usted inventara un concepto para utilizar o pacto político para estrangular unha institución como un Parlamento e, polo tanto, funcionar a golpe de ámbitos que non están legitimados legalmente. O diálogo social non ten sostén xurídico e é unha maneira de estrangular o legítimo e legal ámbito de representación institucional tripartito e que existe e que, efectivamente, non se utiliza como resorte legal para sustanciar moitas das cuestións que teñen a ver co que vostede invoca, evoca ou fai chamamento. Polo tanto, o Consello Económico e Social, que por carta, ademais, vostedes saben que xa o temos dirixido ao presidente da Xunta en varias ocasións, o Consello Galego de Relacións Laborais e o Consello Económico e Social teñen unha función atribuída por lei, que vostedes mesmos, os que sustentan o goberno que existe e que existía, precisamente o que fai é negar a súa razón de ser e non atribuirlle ningún papel. Eu estou de acordo que un goberno que ten maioría absoluta pode actuar como considere que ten a legitimidade democrática, pero non pode envolverse en fraseloxías sobre que quere consensos cando que fai é impoñer decisións e busca que legitimen, que lle blanqueen esas decisións, que lle acompañen cando realmente non teñen vontade de chegar a acordos. Os consensos construense sobre a base das renuncias que cada quen fai do que pensa e do que está disposto a aportar por resolver un problema, sin sectarismos e sin prexuizos de ningún tipo. Nos temos vido a este Parlamento e temos utilizado o resorte dos gobernos para facelo, pero lamentámonos, nos acumulamos, non viña preparado, mire vostede, para darlle aquí conta das cartas, podo ias mandar, enviadas ao presidente da Xunta, tanto na anterior legislatura como nesta, para precisamente non só protestar, senón para chamar a que o entendimento é posible, outra cosa é se hai vontade de levantar os prexuizos e os sectarismos. Por lo tanto, o diálogo social é unha figura que non existe. E a nos atopará nesto que lle acabo de dicir. Como lamentamos, e está aí unha prova evidente, de que os 108 proxectos
sexa máis propaganda que a realidade a efectos nosos do que nos representamos. Nos o que sabemos é polo que din os medios de comunicación. Por lo tanto, pode irse usted tranquilo, sin problema ningún, que nós estamos dispostos ao diálogo, ao consenso. Agora, desde os ámbitos legítimos, legitimados, ilegalmente fixados para facer eso, porque o diálogo social non o é, e de feito, ademais, estamos vivindo episodios bastante desagradables. Que mire vostede, pásenlle a vostedes pola dereita os que o practican no Estado español, no Goberno de Madrid, en fenómenos como foi o teletraballo, verdade? Que no curso dunha tramitación dunha lei, dun real decreto que regula o teletraballo, paralizaron o trámite legislativo a través do Consejo Económico e Social e o que fixeron foi levar o diálogo social. Moito cuidado, porque o diálogo social non, a nós nunca nos van nunca nos van a topar no diálogo social. Sí, na interlocución, sí, no contraste e sí na frase que lle acabo de ler, que está aquí escrita e que, por lo tanto, non é simplemente algo verbalizado, sino que está escrito e dito con toda a vontade e con toda a sinceridade. Outra cosa é, se vostedes teñen o mesmo ánimo, que nos temos a facelo. E, por último, respecto á política fiscal, non é un problema de rebaixa de impostos. É toda unha serie de propostas concretas que supoño que, se non leo, poderá ler e que seguramente dirá que non proceden e non estamos de acordo. Por lo tanto, creo que... Bueno, e, por último, sobre as residencias públicas que vostede decía da Deputación de Lugo. Mire, vostede, nós denunciamos todo tipo de privatización que se dé por quen se dé e en calquer ámbito, sí? Nós temos unha proposta universal e que interpela a calquera que este nun goberno, que é o carácter público. Por lo tanto, en fin, nós o que temos moi claro é que é necesario frenar o que vostedes fan no goberno neste momento. Nós vamos a traer unha proposta en breve ao Parlamento sobre crear un sistema público galego de atención ás persoas que unifique nun ente público único a atención ás persoas, dicía o antes, está no último apartado do documento, onde esperemos se teremos unha mostra, se teñen vostedes vontade ou non teñen vontade. E antes de chegar a acordos, como vostede di, hai un sinfín do día a día que se pode chegar a entendimentos, que vostedes precisamente non están polo labor, porque así o demostran, non? E poderíamos enumerar no que a nós nos toca un sinfín de asuntos que non poden vostedes utilizar como están utilizando, que é negar a maior, negar calquer tipo de entendimento, actuar con toda a dureza que significa un goberno de maioría absoluta e despois chamar e invocacións de acordo. Pero en todo caso, léase eso, o señor Puy tamén ten ese mismo texto no correo electrónico que acabo de ler e, por lo tanto, a nós, como digo, estamos dispostos ás vontades, sempre cando estemos dispostos a deslegítimas defensas entendernos. Gracias.